Estaba falando do libro canción Eduardo Jalfón. En unha destas deixoume aterrado coa historia da mis que torturaron. Parei o coche, escribín na pantalla Miss Guatemala revolucionaria. Aparece na luz Rogelia Cruz, beleza consciente, a rainha da xente. Rogelia Cruz é o apelido que transforma dor en luz, lembrándonos que a morte cobra vida, é vida que se ofrenda. Foi militante activa de esquerda na Guatemala de extrema dereita. Miss Universo, universitaria e profesora de escola primaria. Apoia a guerrilla contra a dictadura e iso provoca súa captura. Desaparece unha noite da casa, un monstruo atrapou a beleza da patria. 1967, comeza a disidencia armada en Guatemala. Élite político militar no poder desde 1954. Intervencionismo estadounidense, anos de guerra fría. Guatemala, o laboratorio da barbarie que se extendería nos 70 por toda América Latina. A nadadora, bailadora de ballet, estudante de arquitectura, beleza rebelde ante a dictadura, pai pianista, filla da cultura. Non soportou e unha rapaza tivera o valor de plantar cara a todo o poder que representaba. Encheu-no de medo a nena máis guapa, meteu-na no inferno que a mente criara. Para vivir no alto da escala é preciso matar a Miss Guatemala, aplicando overkill para que aprendan as masas. Dereitos humanos, somos hermanos e non respetamos, nos maltratamos, deixando fluir instintos escuros, fanatizados. Martirizamos e torturamos do xeito máis vil, uniformados. Arrepentidos das forzas do mal, somos escravos. Non hai conciencia, cúmprense ordes, imos cegados. Se non hai pensar de corazón, hai enganados. Necesitamos dignificarnos, poñerlle luz a Rogelia Cruz. Arrastrou-na a to fondo, a to fin da esperanza, onde a alma é liberada. Rogelia Cruz tirou-lle a cara, seu propio corpo, e foise pa casa. O caso é que ela estaba embarazada, feroz ironías entre os que a violaran. Un deles matou o seu propio fillo, o resto quedaron metidos na lama. Rogelia Cruz é a beleza da vida, Rogelia Cruz brilla cada día. Para inspirar homens e mulleres, para dar força e facernos valentes, Rogelia Cruz.